Hombre, de verdade que non sei para que redactamos por escrito as preguntas, porque nos facemos unha pregunta á Xunta de Galicia de conxunto de subvencións que fai a Xunta de Galicia. Ben, e responde exclusivamente do IGAPE, por certo, cuns números que non cadran. Agora eu desglosarei o que vostede me dixo. Tamén non me gusta nada que veña un teleoperador a responderme. Eu lle pregunto á Xunta e ven un teleoperador e me responde o que pon a páxina web de inicio do IGAPE do que é o IGAPE. Claro, eu non teño, non me voy a preguntar aquí o que é IGAPE. Non é a miña intención saber o que é IGAPE, xa o sei. Non me ten que contar vostede que é o que fai o IGAPE. Eu pregunto concretamente, subvencións da Xunta, número de subvencións, para que contidos, para que situacións, e ven vostede e me dá aquí solamente unha parte, a que di do IGAPE, por certo, os datos non cadran. Subvención do IGAPE 269.000 euros, dos cual o 44% 252.000. Home, pois non me cadra moito. Non me cadra moito. Ou entendi mal, eh? Pois entón explicouse mal, o 94, vale, entón non é o 44. Entón, bueno, rigurosidade tamén nesa cuestión. Por certo, unha boa parte deso, o 94%, non o 44, como dixo antes, para a internacionalización. Que casualidade, xusto o problema que poñen os traballadores encima da mesa. O que está facendo a Xunta é subvencionar que a empresa deslocalice producción. É subvencionar que a empresa se vai a producir a China, sabe Dios en que condicións, ou a India, sabe Dios en que condicións, simplemente para ter mellores beneficios. E vostede non é capaz de poñer encima da mesa que está facendo un seguimento e decir cal é a situación da empresa. En datos que son públicos, sería normal que vostedes non estean solo para permitir que a empresa faga o que queira, sino incluso para poñer encima da mesa asesoramento técnico aos traballadores para que podan desmentir as cifras que a propia empresa recoñece na súa páxina web. 45% de mellora dos seus marxes de producción respecto ao anterior. O problema económico non ten que ver coa producción textil, ten que ver cos investimentos precisamente no estaixeiro, esos que vostedes están subvencionando. É dicir, a Xunta é cómplice da situación de Adolfo Domínguez de externalización que é que provoca o seu burato financeiro, que non son os traballadores, e polo tanto vostedes deberían de facer algo, deberían de facer algo. E que é o que fan? Vamos a garantizar que se cumpla a legalidade. Por certo, cantas veces se reuniron cos traballadores? Me pode dar ese dato? ¿Tuvieron alguna entrevista con los trabajadores? ¿Cuántas veces intervinieron con empresa? Digo, para saber, en todo caso, ustedes son el gobierno de todos, no solo de las empresas, también dos trabajadores. Trabajadores que no estarían en esta situación si ustedes no hubieran feito una reforma laboral que os deixa contra los cabalos. Os deixa contra los cabalos, porque a reforma laboral impide que sea necesario acordo. A reforma laboral impide que esa autorización expresa da autoridade laboral, que é o que permite a empresarios como a estes que piden o despido libre e gratuito, e si pode ser o esclavismo, facer reformas laborais, ou, perdón, expediente de regulación de empleo con esta situación. Por certo, que me dice vostede de que a empresa diga que o problema son os traballadores, que hai que despedir a 165 e haya duplicado o salario dos seus directivos o ano pasado? Duplicado, duplicado. Un exemplo de como nos están as cousas. Por tanto, eu lle pido responsabilidade e que se ven a responder o goberno, respondan as preguntas, non veña a contarnos o que diga, porque xa o sabemos, e además sabemos ler. Pouco, pero sabemos ler.